Sabiendo gallego te puedes comunicar con más de 200 millones de habitantes. La lusofonía... Brasil. No es tan parecido. Yo hablo gallego y tenía un compañero de piso portugués, no le entendía nada. Bueno, empezar aclarando que el problema aquí sería o nivel de dominio do gallego da coitada esta e non as diferencias entre dúas variantes do idioma. A ver, unha lingua dice que é un sistema de símbolos lingüísticos que inclúe sons, acentos e símbolos escritos que permiten a comunicación dentro dunha comunidade lingüística. Pola súa contra, un dialecto é a modalidade dunha lingua que se presenta nun territorio ou nun grupo social concreto. Isto vería sendo que normalmente a definición máis común de dialecto concorda ca de xeolecto, ou sea, unha variante dunha lingua que se fala nunha zona xeográfica concreta. Ainda que non existe ningún criterio universal para determinar o que é ou non é unha lingua, sí que hai varios paradigmas que poden chegar a ser contradictorios. Como, por exemplo, que non hai suficientes diferencias gramaticais en comparación con unha lingua dominante, porque non son ou non están recoñecidos como linguaxe literaria, porque os seus falantes non teñen un estado ou nación propias, ou porque a súa linguaxe carece de recoñecemento e prestixio. Ou seja, que moitas veces o que define un dialecto é o recoñecemento social e prestixio que poida ter un código lingüístico. Pois bueno, collendo isto, temos así dous casos interesantes na Europa que poden ser o Estado Federal Alemán e Italia, onde as súas variedades estándar son relativamente recentes en comparación con outros idiomas como o español, cunha gran variedade de dialectos onde estes dialectos a maioría das veces son ininteligibles que a variedade estándar. Ou seja, que polas diferencias lingüísticas poderían considerarse idiomas facilmente, pero chámanselle dialectos polo estatus social que estas denotan e por non ter normas escritas. Para exemplificar isto traio un par de exemplos. Collín esta frase en gallego. Ola, chámame Mario, son amigo de Jonas e de Aldo e son da Galiza. Aí falase gallego dese. E dixen estes dous rapaces que me dixeran esta frase en alemán estándar en suavo, dialecto do alemán que se fala no suroeste de Alemania, principalmente no estado de Baden-Württemberg, e en italiano estándar en barese, que se fala principalmente na provincia de Bari. Esto sería así. En alemán estándar... Hallo, ich heiße Jonas. Ich bin ein Freund von Mario und komme aus Stuttgart. Dort spricht man Schwäbisch. E pola súa contra en suavo. Hey, ich bin der Jonas. Ich bin ein Freund von Mario und komme aus Stuttgart. Dort spricht man Schwäbisch. E in italiano standard. Ciao, mi chiamo Aldo. Sono amico di Mario e vivo a Bari. Qui si parla il barese. E in barense. Mi chiamo Catal. Sono amico di Mario e sto a Bar. Do si parla il barese. Que bueno, como podedes comprobar, se estas cousas se poden considerar a mesma lingua, o das diferenzas lingüísticas pouco ten que ver para esta consideración. E bueno, volvendo ao caso gallego, en 1973 aprobouse a norma fortemente influenciada pola española que hoxe utilizamos para escribir o gallego, mas outras institucións como a AGAL, a Asociación da Lingua Galega, utilizan outra con gran influencia da norma portuguesa. E así integrar o territorio e a lingua galega na lusofonía a que pertence. A AGAL últimamente ven defendendo o binormativismo, caso que se dá en outros estados como Noruega, onde coexisten dúas normas para a escrita do idioma. O bokmål, a lingua de libro, feita tendo como base a norma escrita do danés, que dominou Noruega durante varios séculos, e a nynorsk, o novo noruegués, feita en base a propias variantes do idioma noruegués, e non en base á norma dos tempos de ocupación danesa. Que bueno, non sei se poderíades atopar algún paralelismo con esta historia, como por exemplo coa colonización cultural española, ou a vontade de reconectar o idioma galego coas súas raíces lingüísticas, un pouco ao mellor caladas polo discurso nacional español, isto por exemplo de que España que non é nunca así o peor de Europa, é así, que sempre está Portugal que fai todo moto peor. Un pouco de racismo ao mellor... Non sei, que cada quen saca as súas conclusións. Bueno, espero que vos parecer educativo, é así. É que o galego ou o portugués son o mesmo idioma baixo uns termos. E ao mellor baixo outros, tendo en conta o estatus que dá chamarlle unha cousa unha lingua ou un dialecto, pois non. Pero que a tipa ese non entendera o seu compañero de piso portugués non é polas diferencias lingüísticas entre as dúas variantes. Ala, abúrese, é así. Putamos a miña camiseta? Brown cow stunning, give the UA a sensation. Brown cow stunning.